Señora conselleira, como vostede sabe, fai máis dun mes que o sector está abocado a unha catástrofe económica provocada por un fenómeno natural, pero que non hai que esquecer que sobre este fenómeno natural teñen influencia os contaminantes humanos, como recoñecen moitísimos informes, sobre todo os que se están realizando en Chile e en países de América Latina. E nos sorprende que non se teña investigado ni se feito ningún esforzo orzamentario para poner en funcionamento mecanismos que poidan utilizar as variables predictivas como os ventos ou a renovación das augas das rías para anticiparse e, por lo tanto, poder poner encima da mesa situacións de marea vermella con anticipación suficiente para que o sector poida actuar en consecuencia e non se vexa afectado coa gravidade que se ve afectado en situacións como esta. Además, esta é a primeira vez nos últimos tempos que se afectou o marisco infernal e que, polo tanto, non só se afectaron os peligros misiloeiros, sino as concesións marisqueiras, o que ten provocado danos económicos irreversibles para o conxunto de persoas que viven destas explotacións e que vostedes parece que non queren darte solución. As primeiras cuestións que vexo na mesa é cando teñen vostedes plantexado a necesidade de acudir ás axudas para este sector, por que non teñen cuantificado as pérdidas durante todo o ano deste sector para poder acudir legalmente ás axudas previstas para ese tipo, e en segundo lugar, por que se deu unha situación de irresponsabilidade por parte dos responsables políticos que teñen que poñer encima da mesa a situación da Marea Vermella. E vou poner un exemplo. Outro día comparecía a directora do Intecmar nesta Cámara e plantexaba que fixeron todos os controis e as análises e as mostras posibles. E é mentira. É tanto así que moitas mariscadoras tuvieran que volver o seu producto mar despois de haber estudiado durante un día, tivo que ver con que durante a fin de semana do 2 e o 3 non se fixeron mostrases. Porque parece ser que para vostedes non actúan as algas que provocaron a toxina durante o fin de semana e, polo tanto, provocaron unha situación de perda de productividade, de perda de marisco e tamén de perda do esforzo das traballadoras simplemente porque os recortes obrigan a fechar o Intecmar os fins de semana. Un recortes que fan que non se fagan mostraxes porque eses mostraxes teñen un custe e, polo tanto, nos lle preguntamos que medidas van a adoptar para que isto non se volva a producir. Teñen pensado poñer encima da mesa algún orzamento para un investimento que permita anticiparse esta situación? E en segundo e último lugar, por que durante ese fin de semana, cando todos coñecían a posibilidade de que houbera que obrigar os peches dos polígonos de bateas e de marisco do consunto das rías, non se fixeron as mostraxes e permitiron que milleiros de mariscadoras do noso país saíran a traballar e tiveran que devolver o seu marisco mar, perdendo a productividade ese día e perdendo o esforzo? Pero, ademais, que van a facer cos millóns de euros perdidos por esta marea vermella? Gracias.